O Coloso de Rodas, considerado unha das maravillas do mundo antigo, foi levantado en honor ao deus grego Helios. Diseñouna o escultor Cares de Lindos no ano 292 a.C. Tardouse en construir 12 anos, rematouse no ano 280 a.C. Un terremoto destruíuno no ano 226 a.C. O Coloso de 35 metros de altura construíuse con placas de bronce sobre un armazón de ferro. Toda a escultura descansa sobre 2 pilares de mármore de uns 15 metros de altura. Foi construída con materiais dunha invasión repelida polos rodios. Os habitantes da illa decidiron deixar o derruído por ordes dun oráculo que lles asegurou que era a bondade dos deuses. A estatua permaneceu derruída uns 900 anos, ata que no ano 654 despois de Cristo os musulmáns apoderáronse do bronce como botín de guerra. Tololeo, esta maqueta dos nenos de cuarto. A que representa? É unha das 7 maravillas do mundo antigo. Foi construída na illa de Rodas. Sabedes que deseñou Cares de Lindos? Tardaron 12 anos en construíla. Foi construída no ano 292 a.C. É unha escultura moi bonita. Rematouse no ano 280 a.C. Vaya cantidade de andamios tiveron que utilizar. No seu día utilizaron andamios e area. Os nenos de cuarto, na súa reelección, só utilizaron area. Fixadevos nos barquiños que entran no porto. Que chulos! Mirade, mirade, o faro do Coloso está alumeando. Bueno, marchamos, a ver si nos imos queimar.